Vedes todo este talliño que está aí? Son unhas calabazas que son moi ricas para comer. Vou vos a dar un consello para cando as plantedes. Da igual que sean melóns, sandías ou calquera tipo de calabaza que teñades plantado, son propensas a coller oidio, sobre todo cando o calor do verán se vai acabando, e alá en agosto, cando aínda non están maduros os frutos, empeza a coller oidio. Tendes que darvos conta porque se mancha como de blanco e as follas volvense amarillas, non é capaz a facer ben a fotosíntesis e a planta non é capaz a madurar ben os frutos nin a facelos grandes. A mellor prevención para ese tipo de hongo é evitar mollar a planta, así que cando a reguemos ten que ser no sitio preciso onde ten a raíz. Cando a plantamos sabemos perfectamente onde está a raíz, pero cando medra tanto, e isto ainda vai a medrar moito máis, non vamos a saber xa en onde está o tallo principal da raíz. Entón, para iso é, cando a plantedes, poñedes unha cana e deixades estar a cana no seu sitio aí durante toda a colleita, porque así sabedes que aquí é no sitio que tendes que regar, porque é o sitio onde está a raíz principal. Deste xeito evitamos mollar demasiado a planta e favorecerlle aínda encima ao hongo que quede aí establecido. Parece que non é nada, pero son detalles que marcan a diferencia.